é a presentación do novo Consello Local que é elexido en esta 18ª Asamblea do BNG e prodúcese unha renovación dos órganos de dirección política do BNG e entre eles o Consello Local do Carballiño. Eu chámome Sarín Núñez, son responsable comarcal desta comarca do Ourense-Carballiño e hoxe acompáñame nesta convocatoria pública Manuel Chan, é o novo responsable local do BNG aquí na vila do Carballiño, e Lucía López Sobrado, secretaria de organización do BNG e membro da súa executiva nacional. E con eles xa vos deixo para que vos expliquen un pouco a cuestións vinculadas a este proceso. Grazas. Presentamos hoxe as persoas que a Asamblea Local do BNG no Carballiño elixiu para ser a dirección política do BNG nesta localidade e que, por tanto, tal e como nós temos establecido internamente, van facer parte do Consello Local. Neste Consello Local quixemos compaxinar tanto a experiencia como a renovación e marcámonos como obxectivos primordiais fornecer a organización tanto no Carballiño como no resto dos concellos limítrofes que compoñen a nosa comarca, aumentar e consolidar a militancia do BNG na busca dunha organización política forte que ilusione a veciños e veciñas de toda a Bisbarra e deste xeito lograr acadar maior presenza institucional en todos eles. O BNG atravesa podemos dicir que o noso mellor momento político e marcámonos como obxectivo seguir fortalecendo a organización para seguir consolidando o proxecto político que o BNG representa, tamén como alternativa necesaria neste país para garantir un futuro de dignidade. Lucía García é a concelleira do BNG no Concello do Carballiño, voceira municipal na institución carballiñesa, é unha militante da organización e como a organización ten unha militancia, como vedes, ampla, reparte funcións para que non todo o peso caia sobre unha sola persoa. Porque o obxectivo principal é o reforzo da organización e a visibilización da organización. Entón, a decisión é dividir, separarnos, cada un que se dedique a unhas funcións. Hai que amosar unha organización forte, que o BNG é unha organización forte.